dúas e tres. Unha de relatos cortos, non, María? De relatos, mira, titúlase Longas sombras na pedra. Son cinco autores: María Alonso, David Botana, Héctor Cajaraville, Cris Pavón e Mariña Pérez Rei. Ti sabes que a historia de Santiago, se seas crente ou non, algo está Aí basado vai, nunha aí. lenda Sí, tamén, non? entre lenda e Por eso, realidade. algo de misterio e tal. E entón, eles toman como E, por excusa... certo, para meu gusto, moi bonita historia. Ah, bueno, pues, por suposto, nós non imos a poñer en dúbida. Bueno, pois pues estes autores o que fan é tomar como referencia o feito de que a historia de Santiago, en parte, está basada nunha lenda, pois con ese misterio, e o que fan é recrear en nove relatos pois outros tantos momentos históricos da cidade Que con poden máis ser verdade ou misterio, non. efectivamente, pero de Pero todo un pouco, non desde... son no mesmo tempo, cada un Non, en non, unha hai, data pois mira, diferente. desde hai un sobre os Irmandiños, hai sobre a Inquisición, hai sobre o achado do sepulcro, en distintas épocas. Collen nove relatos e eles fan xirar eso, basanse un pouco en que eso, a historia de Santiago ten ese fondo de misterio e de lenda e xogan un pouco con eso. Con eso, co inicio e despois con Efectivamente. distintas etapas, que pode E haber en trae, todas as etapas, efectivamente, non que só pode na haber, primeira. xusto, xusto. De feito, hai moitas historias ou realidades de Santiago ao Por longo eso, de eles o todos que estes fan é anos. xogar con ese dato, non? Entón, a maiores, o que trae isto é unha guía de lectura que fixo Raquel Vilamado e que nos vai adentrando un pouquiño, nos explica os personaxes, un pouco a trama e todo, porque, inda que a historia sexa non sexa real, pois sirve tamén para Claro, traballar... esos persoaxes existiron, non? Os que Hai aparecen personaxes aquí. que existiron e hai outros que non existiron, porque nun deles aparece Tintín, por exemplo. Ah, bueno, pero Por eso Tintín te é un digo que perso xogan un no, pouco non é un coa... persoaxe real, pero si Nin é un alguén que personaxe daqui de coñecemos, nin de aquí, Santiago, pero bueno, é o que pero me pudo vir refiro, pero en sí que peregrinaxe desde aparecen por Bélxica, aí non? Porque cousas... Sí, desde pudo vir, Europa, eso sí. así que pudo vir algunha vez facendo camiño. Cidade Aberta, era que quería mirar algún dos Ah, no. personaxes, a ver. Ah, bueno, que os personaxes, bueno, xa ves, estos son os nove relatos e na guía de lectura, pois claro, depende dos personaxes, é dicir, aparece, por exemplo, como se chama un dos é que depende do, Irmandiños, si, sí, non, vale. pero aparece o arcebispo, non ves, por exemplo. Bueno, teño que reconhecer que aparece o arcebispo Rouco Rouco Varela, Varela, que é por moi iso digo que hai de todo recente. un pouco, porque tamén aparece unha moza capturada pola Santa Inquisición, unha das torres da catedral, Moitos son distintas teñen nome, épocas, algúns efectivamente, son anónimos. son xusto, hai de todo un pouco. Pero Bueno, bueno, a pois mí pareceme interesante, a nove min relatos tamén. arredor da historia de Santiago, de distintas etapas, pero con ese halo así de Achéganos, mira, misterio e achéganos de... a singularidade de Santiago, a historia de Santiago. Despois, todos Sí, pero estas... bueno, que non pensen que que verídica, unha historia, historia ao efectivamente, 100%, senón que sino que hai xoga un pouco algo cas ficticio. personaxes, co Pero, misterio. bueno, pero sempre seguro que está ambientada nun lugar que se nós vimos a Sí. Santiago, podemos Sí, ir a ese lugar a topalo, non? Despois, efectivamente. o que poda surxir ou o que poda pasar ao redor dese lugar, xa a imaginación de Eso xa cada de cada un, un, deixámola a cada efectivamente. un. Pero, bueno, pois entón, para os que coñecen Santiago e para os que non coñecen Santiago, As longas sombras na pedra, de cinco autores, ademais, coñecidos. Podemos decir que coñecidos os cinco. Pois non perdan, ademais, editado tamén polo Consorcio de Sí, Santiago é por Urco. e por Urco. Pois xa saben, para pasar un bon rato de historia e ficción.